como soa Radio Líder agora, Por primeira vez nunha casiña pequena, chorei por primeira vez cantándolle a súa terriña de Lugo de Baralla. Tento de ali nacer e abrín os ollos a vida moi contento de Ten 32, 33 32 anos, é de Baralla. Comezou a súa andaina musical no programa Luar, ese concurso que chamado Recantos, alá polo ano 2014-2015. Pasou por distintas formacións. En 2023, hai un par de anos, lanzouse en solitario, actuando de novo en Luar, xa como artista xa consolidado. 130 e pico concertos leva xa en menos dun ano e pouco. Casi 2 anos. Casi 2 anos, xa, sí, porque van pasando. Este é o son, ese son que de Galicia, ese son, escoita. A miña aldea ten río. Bueno, están vendo agora, tamén nas nosas redes sociais. Dani Pardo, benvido. Bien hallado. Que tal estás? Moi ben, aquí estamos. Benvido a Compostela, Igualmente, encantadísimo de estar aquí. Benvido a Radio Líder. Un estilo que un pode pensar que nunca se perde, non? Este estilo de cantarlle a terra, ese pop galego. Eu o defino como pop galego, non? Sí, efectivamente. Bueno, é un estilo que nunca se perde, parece que está como dormido, sempre está como dormido así. Está aí, pero bueno, como hoxe en día prácticamente somos moi poucos os que facemos este tipo de cousas, os que queremos despertar outra vez para que volva a resurgir un pouco, pois digamos que é eso. Porque moveste no paso doble, moveste en que ritmos? Mira, eu a xente polo que me contrata é precisamente por esas cancións gallegas e por esos pasodobles que moi pouca xente da miña edad canta. É dicir, eu son unha persona moi joven, de apenas 32 anos, e son moi poucos desta edad que facemos este tipo de cousas. Quizáis si se tiña 30 e pico anos cando se facía décadas e décadas atrás, pero hai un desapego coa xente máis nova con este tipo de... Sí, sobre todo é que, a ver, depende da crianza de cada un. Eu, por exemplo, vamos a ver, eu podo che dicir que eu crecín con isto. Me entendes? Pero xa na casa... Xa na casa, quero dicir, eu crecín... Quero dicir, eu, cando era pequeno, a orquesta que escuitaba era a Orquesta Compostela. Quero dicir, con Miguel Torres á cabeza. Entonces, Cuidado. Entonces, claro, quero dicir, ao final todo se pega. Entendes? Ao final todo se pega e así, eu cando era pequeno iba ás verbenas, quero dicir, en plan Sintonía de Vigo daquela cando estaba Arturo, Satélites, Compostela. Despois, cando veo a etapa, estes dos grandes escenarios da Panorama, París de Noia, que eu creo que o día de hoxe foi a mellor etapa da verbena, polo menos do que eu vivín, foi a etapa na que cambiou todo. Quer dizer, esa etapa dos finais dos 90 hasta o 2012, que foi cando veo a crise e todo eso, para min foi a mellor etapa da verbena, con moita diferencia. Más coxe. Sí, más coxe. Eso te iba a decir. O presente actual, sí. Más que o presente actual, sí. Quer decir, además, bueno, antes se movía moito máis, tamén a xente era distinta, entendes? O xogo predomina das verbenas, en plan así, para a xente joven é o botellón. É dicir, antes predominaba moito máis o baile, por exemplo. Quer dicir, é cuestión de gustos, é cuestión de... Entendes? Empezaches dende cativo, entendo, pero unha plataforma como é o concurso de recantos que dá moitísima plataforma a aqueles artistas novéis ou con trayectoria, pero que ao final pasan por aí a modo concurso e que dá unha relevancia importante ese espazo dentro do lugar, non? Sí, a ver, ten unha relevancia importante, pero tamén hai que ser sinceros, hai que saber aproveitado. Claro. Sí, só con aparecer... Só con aparecer, claro. Porque, mira, eu falo no meu caso en concreto, non o soupen aproveitar o suficiente. Non? Eu penso que non. Hai 10 anos, non? Hai 10 anos, que ocorre que, fíjate que non poden empezar como en solitario hasta o ano 2023, quer dicir. Entonces, quer dicir, eu a toda esa xente que se presenta,
e que está no concurso que se presentou, eu digolle, presentai-vos, pero tede moi claro o que queréis facer despois, porque, quero dicir, porque despois a xente, se a xente ve que estás facendo cousas, a xente vai te apoiar. Se a xente ve que estás parado, a xente vai se olvidar de ti. Pouquiño a pouco, quero dicir, para min, os concursos están moi ben se tú lle sabes sacar... Exprimilo, non? Exprimido, se tú sabes sacar esa rentabilidade. Quer dicir, mira, de feito xa aproveitando, mira, falando de Eurovisión. Sí. Pois mira, meu de hoxe acabo de sacar un tema novo. Hoxe, 7 días despois. Hai que aproveitalo. Hai que aproveitar así tirón. Claro. Sí. Con eso digo todo. Sí. Concurso, un resultado que quizáis non foi o esperado, que se está Exactamente. falando moito máis da política que hai dentro do concurso que pero aproveitou un puntero e será un dos sinxelos máis escoitados seguramente dos próximos días. E xa o que hai que facer. Choca. Supoño que chocará. Cando envías o dossier a comisións de festas, 32 anos facendo isto a miña aldea, que si un canto aos emigrantes, que si paso dobles. Mira, escoitad este tema, canto a los emigrantes. Yo les brindo desde mi alma un homenaje hecho canción. Nombrabas a Miguel Torre, nombrabas a estas orquestas, es que nos llevas ahí, es que nos llevas ahí. Suenen en tierra extraña y os lleven un paso doble, que es un suspiro de la nostalgia. Ay, qué pena, y qué dolor, qué triste angustia y qué sentimiento. Enviábasme outro día estes temas, os escoitei evidentemente para e dixen, é que facía falta. E acabas de denominar que este estilo, este oco que hai dentro da verbena, dentro da interpretación, dentro do concerto, dentro da música que está dormido. Está dormido, sí. Pero que aí estás ti. Bueno, de momento opto por aparecer, quero dicir, vamos a ver, isto é como todo, hai que ir traballando, hai que ir, entendes, dándose a conocer, é como todo, sabes, quero dicir. Tes formación vocal? Sí, ou isto é autodidacta? A ver, sí, teño ido a clases, sí. Teño ido a clases de canto, sí, pero bueno, sí que é verdad que eu son tamén bastante autodidacta. Isto, mira, que escoitado, que isto é un don, Y a los que están fuera de España y añoran tanto a su tierra y les corre por la sangre. Compós, temas propios? No, neste caso famos. Sí. Neste caso famos, quero dicir. Ti interpretas un compositor? Eu agora mesmo traballo con dous. Sí. Ainda que, bueno, eu sou máis partidario de traballar con xente que sabe, porque eu de momento non me sinto capacitado para compoñer, que decir, home, sí, teño ideas, sabes, Sí. e todo eso. Pero de momento non chegou o momento. Pero de momento, chega... quero dicir, eu son partidario de dar traballo, que non sabes, puñerme a compoñer eu cousas que, me entendes, que podo facer mellor outra persona. Soa Miguel Torres, soa Juan Pardo, soa Ana Quiro, soa tantos e tantos referentes da historia da música da nosa terra. Penso que Dani está empezando a labrar ese legado, sí. porque é un oco que, como digo, e aparte, Pedro Gordillo, que seguramente a xente que este metido no mundo da música saberá que un dos referentes, pois eso, da copla. Sí. Traballas con él. Si teño o gusto de traballar con el, sí. De feito, a voz de Canto aos Emigrantes graveina en Málaga, graveina Pero que traballou con na casa de Diana, sí. Lola Flores, Sí. Xente máis contemporánea, Diana Navarro. Sí. Estou falando de memoria, Sí. Ana Mena. Ana Mena. Ana Mena empezou cantando copla cando era unha nena. E de feito... Bueno, sigue sendo, pero me refiero, e de feito ganou o concurso de Veo Veo, que presentaba Teresa Raval, fai muitísimos anos, cunha canción de Pedro Gordillo. Claro, é que non todo o mundo
ten a oportunidade de traballar e currar con ele, empaparse do que di. Evidentemente. A ver, Eso é o porque que pasa veo que eu algo- tamén... A ver, el confía moito en min, lle mando un saludo desde aquí, pero tamén eu... Hai que saber buscalo, sabes? Hai que ter esa inquietud por buscar, oi, quero facer isto, non me quero quedar solamente na copla clásica, porque senón estás condenado a muerte, quero dicir, porque, quero dicir, eu, por exemplo, canto Campanero Jerezano ou canto Mirando hacia a Bahía, cada ano van sendo cancións máis antiguas. Queres tocar algo tamén de contemporáneo, ¿no? Exactamente. Bueno, bachata, tamén no ritmo bachata. Pero me refiero, dentro dese estido, Claro. quer dicir, ao final un ten que... Eu tamén quero ter a miña personalidade, porque senón estás condenado, quero dicir. Quer dicir, tú imagínate un cantante de copla que estén cantando hasta os 50 ou 60 anos as mesmas cancións de sempre, que é o que ocorre neste caso. Sí. Entonces, claro, ao final, pues bueno, Darlle un chiro e ter esa personalidade propia distinta. tes esa personalidade, podes facer cancións que sonen igual, pero que ao final, pues oye, teñas tamén un sello propio, tiñas eses... Falabas de cal é o tema máis complexo vocalmente, técnicamente, dos que coñeces, dos que interpretas. Esa que tira, que dis, wow. Eu canto bastantes. Canto bastantes. Pero a que máis te exixe vocalmente? Pois mira, desde María os Remedios de Antonio Modina hasta... Pero bueno, sí que é verdad que vocalmente, como hoxe en día se fai un tipo de canción que... Ese tipo de merenguetosa e todo eso, que parece que son fáciles, pero que pasa? Que eu, por exemplo, salgo en solitario. E cantados unha persona soda, hai veces que porque te quedas sin aire, é máis complicado eso, que non, por exemplo, unha canción normal, sabes? Pero a ver, despois hai cancións complicadas, quer dicir que tú tens que saber despois coordinarte, sabes? Porque eu podo cantar un máximo de 3 horas, e aí tens que dosificarte, senón... É que sí. Faríasnos algo así a capela. Sei que non lle gusta aos artistas que lle fagamos esta historia, pero é que aproveitarte aquí en directo, de verdade. Algo, 20 segundos, un nada. Intentamos, veña. Cuidado, Son horas moi tempranas, Por eso, sei que... Fas algún tipo de exercicio, sí, antes de sair a escena? Normalmente sí. Sí. Normalmente sí. Intentamos. Somos todo oídos. Vamos ya. Negritos tus ojos negros, tan negros como el urbío, María de los remedios, me estás quitando el sentido. Outro pouquiño, que queremos grabarte para as redes. De noche cuando la luna se peina en el olivar, la estrella de mi fortuna, por ella me ven llorar, y el aire de las marismas solloza. Que espectacular. Bueno, tampouco dá para tanto. Sí, porque non hai filtros. Agora teño a percepción de que queremos filtrear todo, o xogar co autotune, pero isto é o son crudo. Así sae, penso que as túas cancións non che gusta moito maquillalas. No. Así se grava e así vai pa diante, non? E penso que eso tamén é o bonito, é o que fai distinto, non? Sí, é así. Escoitamos outro tema por aquí. Mira, o primeiro, A miña aldea, que lle dedicas a túa aldea, Os emigrantes, que tamén este xénero é moito de cantar os emigrantes. Quiero contarte mis sueños. Que é isto? Presenta a ti. Pois mira, esta é unha bachata que acabo de estrenar, fai aproximadamente un mes, e que falo un pouco de como me sinto ás veces. Quer dicir, unha persona, o músico suele ser bastante solitario,
suele ser bastante, quero dicir, suele ir de aquí para allá, para outro lado, tal. Moitas veces, pois mira, a min pásame que acabas os conciertos parece que estás arropado, pero tú chegas a unha habitación e estás máis solo que de unha. E a canción fala precisamente deso, unha persona solitaria que está buscando esa persona que lle axude a cumplir os Decía Enrique Urquijo, y me vuelvo vulgar al bajarme de cada escenario. Ese cariño, ese aplauso, esa esfera, ese aura, esa enerxía coa que ainda rematando o concerto, a enerxía aínda sigue estando aí. Sí, claro. E depois chegas á habitación do hotel e estar máis solo que da unha. Esta é a reflexión. Hoy puede ser, enséñame lo que ya fuera, que con empeño todo llega. Aquella noche sin luz donde suena el silencio, esperando un qué tal, un mensaje, una señal, un destino hacia un sueño, una mirada, una voz, un sonido en el viento. Ahí la música muchas veces la acompañamos de videoclips. Tienes ya un videoclip rodado en Bayona. En Bayona, sí, en Faro Solleiro, aí na zona sur de Galicia, con imágenes moi boas, é verdad. Que bueno, que é o primeiro videoclip que fago. O primeiro videoclip que fago, e os que me faltan todavía. Faltan, e os que faltan. 130 e pico concertos. Sí, de momento... Desde que iniciaches a carreira en solitario? Sí, desde que iniciei, que xa chegou o meu fuerte veu a raíz dunha actuación que fixen en Duar fai 2 anos, como artista invitado, e a raíz deso, pois, intentei aproveitar ese tirón, quero dicir, moita chamada telefónica, que aproveito así xente de ayuntamientos da zona, representantes da zona, pois, se buscáis por... Aí está en plano. Pois, se buscáis por Dani Pardo, que xa moitos me conocéis, pois aquí estamos para o que faga falta este verán. Contratación aberta. Contratación aberta. Dani Pardo. Oye, pois un placer coñecerche, de verdad. Mira, hai un ointe que nos di que sacaches varios temazos e demais. Se de cara agora ao verán tes algunha sorpresa preparada? Sí, hai... Que se poda adiantar ou non? Hai máis cousas, sí, hai máis cousas que vamos sacar, sí. Aproveitando o tirón do verán. Claro. Alguna canción así do verán, así fresquiña? Penso que a seguinte canción que vai gustar, porque é tocar unha parte moi sensible, sobre todo a xente do mar. Ah, vale. Penso xente que... mariñeira. Xente mariñeira. Sobre todo a xente do mar, penso que é unha canción que vai tocar a parte sensible. Pues aí do dejo. Xa dicho bastante. Aí do dejo. Dani Pardo, que desexamos-te moita sorte, que habitualmente estamos entrevistando a decenas e decenas e centos nesta trayectoria, e nos gusta, pois eso, a originalidade, nos gusta unha especie de volver atrás no tempo para pegarnos de novo pois co sinxelo de antes, coa copla en si mesmo, con esas voces, esas gargantas, Miguel Torbe, en fin, esos cantantes que estiveron décadas e décadas ofrecéndonos e deixándonos coa boca aberta, porque isto é talento, é arte, é cultura, o mundo da verbena, pero tamén o mundo da interpretación en solitario, porque tes formatos pois moi atraíntes para... Sí, a ver, o que pasa é que hoxe é o que falamos, quer dizer, hoxe tamén, cando tú sabes ou estar dentro da verbena, hoxe cada vez hai máis xente que sabe. Quer dizer, ao final, se tú non tes algo con sello propio, é moi complicado algo que chama a atención ou que sea, porque hoxe en día, quer dizer, está todo inventado, me entendes? Tú tens que ter pois, esa personalidade, esa forma de decir. Además, hoxe está pasando na música tamén. Hoxe se está volvendo cada vez... Mira, pasa no latino, se está volvendo
a bachata, a salsa, o merengue. Quer dicir, hoxe en día, hoxe é o que funciona no latino. Quer dicir, grandes artistas de reggaetón, pois están indo a eso. Tendes, ao final todo volve, quer dicir, todos son etapas. Ahora mesmo estamos nesa etapa na que o reggaetón parece que está indo un pouco a menos. É verdade, sí que se percibe, sí. É así. Pois, o dito, graciñas por vir. Gracias a ti. Moitos éxitos. Calquera cousa, este medio de comunicación o tes aberto para calquera historia. Cando presentes este tema mariñeiro, se queres vir a presentalo, pois... Pois aquí te convidamos que o gallá moitos cartéis de festas en non sei onde, festas en non sei canto, se vedes Dani Pardo no cartel, que hai festa asegurada, hai tradición, hai voz, hai música, hai sentimento e hai nostalgia, porque o son de Galicia, parte do son de Galicia, agora co tradi e agora con moitísimas formacións que tamén fan o seu traballo, pero ese Sito Mariño, Anaquiro, eses artistas de sempre que son tan nosos e que moitas veces hai unha xeración que parece que se estaba perdendo, aquí ven Dani Pardo para recuperala e para conectarnos de novo con ese público e con ese talento que é o teu, Dani. Graciñas. Moitísimas gracias. Ata a próxima. Igualmente. Chao. Gracias.